Prometo, pola miña conciencia e honra, cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleiro do Concello de Ordes con lealdade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Bueno, como alcalde, damos a benvida a este novo compañeiro de corporación. Esperamos que a súa delegación, que vai ser a anterior da nosa compañeira, pois aleve co éxito que tuveron as dúas compañeras anteriores e esperamos que este ano que vai estar con nós pois, sea un ano importante para Ordes. Para este mes, pois, hai expo órdenes 23, 24 e 25. O 23 vai ser o día dedicado ao autónomo empresario, o 24 vai ser o día dedicado á mancomunidade, onde por primeira vez vamos invitar a todas as corporacións, xa había unhas calles aprobadas fai tempo, unhas rúas, ese día descubriremos a placa todos xuntos, e o día 25 é o día grande de Ordes, a festa do champiñón. Pero o día 30 tamén é o Festival do Cancro, como se fixo ano pasado. Estamos negociando tamén con a DIF problemas que temos aquí, tanto a nivel de estación de parada como de Fosao, e vai nos a vir a visitar aquí a directora xeral de Galicia,